no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, damoslle a benvida a unha nova edición de Informar. Neste primeiro programa do mes de febreiro falaremoslle da volta ao traballo dos mariscadores de Noia e tamén do incremento do furtivismo nas concesións de Cabo de Cruz. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Abundancia de capturas pero baixada de prezos na volta ao traballo dos mariscadores de Noia. A Confraría de Cabo de Cruz pechou 2017 con bons resultados debido fundamentalmente á alta cotización da ameixa. A Consellería do Mar investirá 37 millóns de euros nos próximos 2 anos para mellorar os hábitats mariños galegos. Os mariscadores de Noia volveron este luns ás súas concesións despois do parón tralo Nadal, moitas capturas pero baixada da cotización. A actividade regresou esta mañá aos areais noieses despois do peche habitual tras o Nadal. Nesta primeira xornada os mariscadores apenas tiveron problema para recoller os topes marcados polo pósito, de 15 kilos de berberecho e 5 de ameixa para os de a flote, e 10 de berberecho e 5 de ameixa para os de a pé. No, esta hora póñese ben. Sí. O tamaño é bo, Sí. Bueno, moi frío. Hoxe xa nos custa un pouquiño de traballo, O berberecho bastante bo, pero a ameixa nós hoxe non caímos ben. O tamaño é un marisco moi bo. Moi bo. Pero había moitísimo marisco cando salimos e agora non hai tanta japonesa. Bueno, máis ou menos os cupos que dixeron colleronse, son pequenos. E o tamaño, como era poucos kilos, púdose escoller ben, bueno, saleu bastante ben. Nos fomos a un sitio solo, entonces non sabes como está, pero o marisco que daba así que te caber, Hoxe costou nos traballo coller a japónica, O tamaño do marisco? Bueno, o tamaño bastante ben, pero coller a japónica hoxe a base de traballar e traballar, A espera dos resultados da subasta, que se celebrará como é habitual pola tarde, os mariscadores confiaban en acadar un bo prezo, aínda que saben que estas alturas do ano, despois das festas do Nadal, o produto cotiza a baixa. Ese é o principal, sí. A ver... Nos confiamos ao traer pouca cantidad, esperemos que suban os precios, a ver. Tiña que ir un pouquinho alto, pero a ver como sale. Para ser o primeiro día. A partir das Navidades sempre dá un baixón grande, non sabemos. Hai que esperar a ver hoxe como queda. O pósito noiés acordou pechar tamén unha zona pequena que estivo balizada no día de hoxe, na que había moita ameixa babosa de pequeno tamaño, de cara a próximas campañas. Neste primeiro día, nas lonxas do Freixo e Testal subastáronse preto das 18 toneladas de berberecho e casi 8 de ameixa, cunha facturación total de 133.000 euros. Os prezos do berberecho de primeira chegaron ata un máximo de 11,80 euros o kilo. O de segunda categoría foi a 5,80, o de terceira 2,90 e o de cuarta non superou os 2 euros. En canto a ameixa, a fina de primeira acadou o prezo medio de 60,27 euros o kilo, a de segunda 33,49 e a de terceira non chegou aos 20. A babosa de primeira foi a 12,53 e a de segunda a 9,25. Mentres que a xapónica cotizouse de media a 6,44. En vista desta baixada de prezos, o pósito noiés decidiu reducir novamente os topes de berberecho ata que se recupere a súa cotización, polo que quedaron fixados en 10 kilos para os mariscadores de a flote e 5 para os de a pé.
Os topes de ameixa non varían, 5 para as dúas agrupacións. Desprazámonos agora ata Cabo de Cruz, onde a confraría pechou o ano 2017 cun balance moi satisfactorio. A espera dos datos oficiais, a campaña marisqueira en Cabo de Cruz pechou con bo resultado grazas ás altas cotizacións. O actual exercicio non se presenta tan optimista, cunha importante caída dos prezos que obrigou a parar o colectivo da flote e está a plantexar unha reducción dos topes entre as mariscadoras a pé. Bueno, el año 2017 fue un buen año. No tengo datos oficiales porque aún no cerramos la campaña, el contable no nos dio los datos, pero sí fue un buen año. Este empieza un poquito peor. Nos bajó un poco el precio, los de la flota ya están parados porque la babosa bajó mucho y más de así dejan descansar un poco los bancos ya que está el precio así tan mal, y nosotros pues nos estamos barajando también los de a pie en reducir topes por cuestión de la bajada de precios y a ver cómo sigue, a la espera. Aínda así é normal que caia a demanda de marisco tralo Nadal, polo que haberá que agardar a ver como evolucionan os prezos nos próximos meses. O hay marisco o no hay demanda suficiente después de las navidades, que fue también unas buenas navidades. A ver, no sabemos. Lo que sí sabemos es que nos bajó, la babosa bajó muchísimo y la japónica también nos bajó algo. Entonces decidimos pues reducir un poco los topes. Isto no que respeta a ameixa, posto que o berberecho segue aínda lonxe de acadar a tan ansiada recuperación. O certo é que comeza a verse xa algo de bivalvo, pero aínda é cedo para vaticinarse conseguir aprender. A ver, se empieza a ver, pero siempre es lo mismo. Empiezas a verlo ya un poco, ya no chiquitín del todo, un poco qué tal, pero sabes, estás con la incertidumbre de saber si seguirá, si se nos morirá otra vez. El berberecho es un pouco unha incógnita, hai que esperar un pouco. Compre lembrar que nas últimas campañas a presenza do berberecho foi case testemuñal. A cara negativa vén da man do furtivismo. Lonxe de mellorar, as concesións de Cabo rexistraron un repunte do marisqueo ilegal. Traballan como profesionais, baixan á praia equipados con traxes de neopreno e rastros especiais non selectivos que arrasan con todo o marisco. Ya peor por las noches, como decimos, es mucho peor, y vienen ya con trajes de neopreno, rastros metidos al agua, y es muy difícil de cogerlos, pero cuando se le cogen grandes cantidades de marisco. Eso llevan de todo, les sirve todo. No tiran nada. Además, los rastros que usan, que utilizan ya para rastrear, les ponen unas redecillas pues para que no le cuelen la cría, y se llevan todo. Ademais de extraer importantes cantidades de marisco de talla comercial, os furtivos levan a cría da ameixa hipotecando non só a campaña actual, senón o futuro da confraría. Nosotros vemos los bancos ahora más vacíos porque llevamos quejándonos mucho tiempo de que se nos están llevando la cría. Y la cría se va a ver a largo plazo, como yo dije siempre. Entonces ahora empezamos a ver de que no tenemos lo que teníamos. Entonces también es algo que hay que tener en cuenta. Si tenemos para seguir trabajando como estábamos hasta ahora, si hay que parar, sí que. Es lo típico que decías, que vas a buscar un par de kilos para comer. No, esta gente lleva 70, 80 kilos, 40, 50. Eso no es para comer todos los días. O sea que llevan más que nosotras, trabajan más días que nosotros. Nosotros trabajamos a lo mejor una media de 14, 15 días al mes. Ellos trabajan todos los días, y a las 6 de la mañana y a las 6 de la tarde, no tienen límite. Y sin límite de talla también, claro. A pesar de que a confraría conta con 8 vixilantes e os mariscadores tamén colaboran nas tarefas de vixilancia, é moi difícil ter controladas todas as concesións, dada a súa amplitude. A Xunta e as forzas de seguridade traballan tamén para poñer coto a estas prácticas ilegais. Sen embargo, dende a confraría entenden que a solución pasaría por endurecer as penas. Kilómetro, mucha playa apartada, mucha playa cerca de montes donde se nos agachan y tal, y mucho control que tienen ellos también. Entonces es muy difícil. A ver, si a nosotros tuvimos mucho apoyo, por ejemplo, de la Autonómica, y la Guardia Civil, cuando puede, dentro de sus posibilidades, también se echa una mano. Yo pienso que ahora lo que más nos importaría es que la justicia, los jueces y los fiscales vean de verdad el daño que están haciendo al sector. Porque de verdad que se está impulsando, mucha gente ya se está pensando si tiene que pasarse al otro lado, porque vive mucho mejor que nosotros. Y llegará un día que nosotros no podamos ir a trabajar. Dende a súa tipificación como delito xa se teñen decretado varias ordes de afastamento, medidas que os furtivos non respetan, posto que aínda que os collan, se declaran insolventes. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. A Consellería do Mar investirá 37 millóns de euros na mellora dos hábitats mariños ao longo dos próximos 2 anos.
Deses 37 millóns de euros que Mar pretende investir ata 2020 para a recuperación e mellora dos hábitats mariños, o abeiro do Fondo Europeo Marítimo e da Pesca, 4 irán dirixidos á rexeneración duns 10 millóns de metros cadrados de bancos marisqueiros que perderon a súa potencialidade productiva, que se virían ademais a sumar aos máis de 11 millóns de metros cadrados de superficie recuperados dende o ano 2010. Na vía das melloras acadadas para o sector marítimo pesqueiro, a titular de Mar referiuse tamén ao incremento das posibilidades de pesca, que se veu materializando dende o ano 2009 e que lle permitiu aos mariñeiros galegos poder pescar 80.000 toneladas máis de especies e beneficiarse de máis de 210 millóns de euros. De cara aos próximos anos, varias serán tamén as materias pendentes da Consellería ante a Unión Europea, como é o caso do Brexit ou os descartes. No primeiro dos casos, dende a Consellería aseguran que están a seguir moi de preto e de forma activa as negociacións deste proceso e o que iso suporá para a flota galega. En canto á prohibición dos descartes imposta pola Política Común de Pesca, Rosa Quintana reiterou que sempre defendeu a necesidade de abordalos progresivamente, en base a estudos rigorosos feitos especie por especie, caladoiro por caladoiro, e buscando outras alternativas de pesca. Proba diso é que, segundo ela, o informe elaborado conxuntamente co Consello Galego de Pesca, no que se recolle que choca frontalmente co ineficaz modelo de reparto e xestión das cotas de pesca ou non axustarse ás capturas reais. Imos agora ata Cambados, onde a conselleira do Mar ven de visitar a planta de visceración da confraría, a que puxo como exemplo. O paso adiante da confraría de Cambados para encargarse eles mesmos da evisceración da vieira capturada está a deixar un balance satisfactorio. A conselleira do Mar visitou a nave de 1.460 metros cadrados do porto de Tragobe e puxo a iniciativa do Pósito como exemplo a seguir. Espero que esta iniciativa que asumiu a Cofradía de Cambados sirva de exemplo para outras cofradías e cada vez consigamos ir incrementando ese valor engadido que teñen os nosos produtos. Si hoxe xa nos sentimos orgullosos en toda Europa cando decimos que en Galicia temos un valor añadido dos nosos produtos que é 25 veces superior ao da media da Unión Europea, eu creo que con traballos como os que hoxe estamos aquí visitando, pois podremos ir a máis. Para a confraría ata de agora a experiencia está a resultar moi positiva nunha campaña da vieira que, a pesares de comezar tarde, está conseguindo un bo rendemento para os mariñeiros, roldando o copo de 3 toneladas diarias de bivalvo. Funcionando xa a pleno rendemento e dando unha alternativa en precio máis elevada que outros anos para que a frota se vexa máis beneficiada das súas capturas. Pero hai certos sacrificios que despois se ven recompensados. Están traballando a un precio maior, é unha época do ano onde a mellor as capturas en outros oficios a mellor non eran moi boas e teñen unha alternativa a estos meses interesante. A nave foi posta en marcha cun investimento de preto de 1,3 millóns de euros por parte da Consellería do Mar e dunha axuda de 172.000 euros a través do Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro da Ría de Arousa, convertendo a confraría cambadesa en pioneira neste campo. Aquí son pioneiros, a verdade é que Cambados, eu sempre o digo, cando empezamos co tema de profesionalización do marisqueo a pé, foi das últimas cofradías en incorporarse, despois xa colleu velocidade de cruceiro e hoxe pois está acreditando proxectos punteiros. Animados pola boa experiencia cambadesa, confrarías como Ribeira e Rianxo xa anunciaron a súa intención de buscar alternativas e buscan empresas interesadas na evisceración da vieira. O que negan tanto dende a Consellería como dende o Pósito é que o de Cambados sexa un monopolio. A cofradía de Cambados innovou e hai outras moitas que tamén poden facer pois o mismo ou cousas novas, non? Así é que creo que hai espacio para todos. O Rianxo participa na nosa campaña, pero se Rianxo ten outras iniciativas, está no seu legítimo dereito de explorar mercados ou mirar outras posibilidades. Ten que defender os intereses dos seus socios como non son dos nosos. Xa hai sentenza firme para que os xubilados de Rianxo abandonen o local do baixo da confraría, un local que o Pósito vai destinar a diversos usos. O enfrontamento xudicial que manteñen Portos e a confraría de Rianxo con respecto ao local do Club de Xubilados está moi próximo a resolverse. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia vende declarar deserto un recurso presentado pola Administración Autonómica para evitar o desaloxo deste local que pertence á confraría. Unha boa nova para a súa directiva, xa que o mantemento das instalacións supón un custo anual de entre 6 e 8.000 euros, polo que non dubidarán en pedir danos e prexuizos. Si, houve unha sentencia, ora firme xa, o cal di que Portos de Galicia ten que desalojar os jubilados desa zona. Nós presentamos un escrito dicindo que
que ejecute esa sentencia, e incluso vamos a pedir daños e perjuicios dos últimos anos, porque o estar aí os vellos, que non pensa xente que os votamos por capricho, que a cofradía costalle de 6 a 8 mil euros cada ano. A espera de que se materialice o desaloxo que semella inminente, dende a confraría xa barallan varios proxectos a acometer nas instalacións, entre eles unha depuradora ou un arquivo para a documentación. Aí pensado facer unha depuradora pequeniña, para o tema de guardarnos o que é o molusco cando baixa un precio, temos a intención de, ao mellor, incluso de un archivador que non temos, temos todo tirado na outra oficinas vellas ali. Hai moitos usos que se poden dar ese local que lle faría moito favor á cofradía. O patrón maior entende o malestar entre os xubilados que levan moitos anos facendo uso destas instalacións. Sen embargo, lembran que existe un local municipal no auditorio destinado a este colectivo. Poden saber incluso ser miña nai ou xente conocida, pero non se fai por maldad, faise polo ben económico que genera a cofradía, o Ayuntamiento tendo un local destinado para eles, o lógico é que non causen daños a outro sector, podendo estar en outro local perfectamente. Despedimos así o noso espazo dedicado ao mundo mariño por esta semana. Lembren que xa teñen este programa disponible na nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.